Chegan para rematar este espectáculo circense os artistas do terceiro ciclo. Variedades, señoras e señores, maxia, malabarismos, humor e moitas cousas máis. Un aplauso. Empezamos polo máis zancudo de todo o mundo, o gran equilibrista Miguel. Deixemos voar a nosa imaginación, pechemos os ollos e a soñar, con todos vostedes os magos. Se non lle chega a música, volve a decir. As mulleres barbudas farannos rir. Farannos rir ao ritmo da música. Adiante! Vamos a ver os domadores. Intentan dominar estes animais salvaxes. Conseguirano?
varias bailarinas faránnos unha danza máxica. Non perdede detalle. Aquí veñen os nosos forzudos. Conseguirá levantar 1000 kilos. Veña, vamos a animalos. Falar podemos dicir moitas cousas. Isto nolo demostrarán os mimos.